De novo, baixou o paro. Por cuarto mes consecutivo baixa o paro en Galicia, máis de 7.000 personas. Unha boa nova. O número de parados inscritos na oficina do Instituto Nacional de Emprego, no INEM, en Galicia diminuía por cuarto mes consecutivo en xullo ao registrarse 7.381 desempregados menos que en xuño, cifra un 3,69% inferior á de xuño. O total de persoas sin emprego situouse na comunidade galega en 192.859, segundo os datos publicados hoxe polo Ministerio de Traballo e Inmigración. En termos interanuais, hai que salientar que na comunidade galega hai 43.541 parados máis que no mesmo mes do pasado ano, o que supón un incremento do 29,16%. No conxunto do Estado, o número de parados registrados nas oficinas do INEM baixou en 20.794 personas en xullo respecto a xuño, o 0,6%, registrando o seu terceiro descenso mensual consecutivo despois de estar 14 meses en alza. O total de desempregados situábase así en 3.544.095 persoas. O descenso do paro en Galicia foi xeralizado en todos os sectores de actividades. A maior caída do desemprego foi experimentada no sector servicios, con 4.907 parados menos que en xullo, mentras que a continuación figuraron os de industria, con 1.456 desempregados menos, construción, con 934, e agricultura, con 700 menos. Non obstante, incrementáronse en 616 os parados do colectivo sin emprego anterior. Por provincias, o paro, en termos intermensuais, retrocedía en todas, aínda que foi a de Pontevedra que liderou o descenso con 3.073 parados menos respecto a xullo, mentras que a continuación situábase Coruña con 2.566 desempregados menos, o 3,16%.